aquí estamos en Maside un ano máis, eu xa non sei cantos anos levamos, pode que 4 tranquilamente ou 5, nada, nos sempre que nos chaman, nos din ou nos queren colaborar con nós, aquí estamos, somos os primeiros en estar, primeiro de nada, agradecidos á Escola de Maside, á Escola de Fútbol de Maside. Desenvolver todo ese espírito solidario, que ademais é un valor fundamental que debe acompañar a calquera, sempre na vida, pero que aquí se debe todavía incluir máis. Así que eu creo que este acto, este torneo que promove o deporte, promove todos os valores que van unidos ao deporte, o esforzo, o compañeirismo, os hábitos saudables. Ademais de todo eso, fai cun claro afán de inclusión e como colofón de todo eso, encima pois unha labor social importante, unha labor de recaudación para aquelas persoas que son todavía máis vulnerables, que o necesitan, e eu creo que aquí o que temos que facer, e por eso estamos aquí na Diputación e ao máximo nivel, é mostrando o noso apoio inequívoco ao deporte, á inclusión e á solidaridade na nosa provincia. A mensaxe é clara, ser solidarios, solidarias. Nestas épocas nós sempre decimos que hai que axudar durante o longo do ano, pero neste caso hoxe vai enfocado para as Padixi do Carballiño. Todo o que sorteamos nas rifas solidarias, todo o recaudado íntegramente vai para a fundación que comanda Rita e o seu grupo directivo, e así o faremos mientras eles queiran, porque é un vínculo de permanencia e duración no tempo. E o tema tamén de comida non perecedoira para Cáritas Arciprestal do Carballiño, mediante a parroquia de San Vitorio de Maside, pois tamén para axudar nestas épocas necesitadas, mediante a excusa perfecta que é o deporte e o fútbol, co balón de por medio, con Escola de Fútbol de Silleda, Lalín, Ribadavia, Cea e propio Terras de Maside. Entonces, disfrutar e felicitar as festas a toda a xente nestas épocas que estamos. O significado que ten para nós, a parte do económico, que sempre é bo, porque o que se recolle soémolo repercutir en actividades para as persoas con discapacidade, pero máis que nada é un significado, eu creo que é emocional, é sentimental, porque amosa o cariño que nos ten todo o mundo, o que nós queremos responder co mesmo cariño. Non sei xa moito máis que decir, máis que dar as grazas a todos os colaboradores con nós.